Queremos por un lado a Saúl e a Amparo facendo entrega dunha parte un pouco de obsequio a esta persoa e tamén, se non me equivoco, a posterioridade Cristian Pombo vai entregar a esa persoa outro obsequio. Como saberedes, e se non xa vos lo contamos agora, a persoa homenaxeada foi un pouco unha cuestión máis ou menos oculta, non foi pública ata agora, tamén un pouco buscando non sobredimensionar a magnitud desta homenaxe, pero que aquí sí que queremos que sexa inmensa. Vou dicir unhas breves palabras e despois o que sí que vos pediría para esta persoa que ben o merece é un aplauso moi grande, pero antes deixademe dicir que este ano a festa, aínda que non os saibades ata agora, leva nome propio e tamén outros anos. Esta festa ten ese nome e o nome é o nome do Pistolo. Podedes chegar por aquí, medio segundo non mordemos. Falar de Pistolo, para quen non saiba quen é, que será moi pouca xente nesta plaza agora mesmo, é falar de alguén que fai parte da historia desta festa e fai que Tremiñá signifique moito máis que simplemente un topónimo. É quen coida e sabe que a cultura medra desde as raíces de Veigamuíños e Tremiñá, que o que se xermola dende abaixo pode florecer para todos. Grazas, Pistolo, por estar, por crer e por facer posible. Este ano esta festa é para ti.